O alcalde José Ramón Romero e a edil de Educación María Outeiral aproveitaron a súa visita ao CEIP de Escarabote para anunciar a súa intención de repetir este curso escolar co proxecto Enclave, atendendo á propia solicitude dos centros educativos do municipio. Trátase dun programa que ten como principal finalidade traballar sobre accións relacionadas coa igualdade de xénero e a resolución de conflitos en diferentes áreas, como poden ser a educación e a prevención ou a saúde e o benestar. O ano pasado se fixo por bloques e se fixo tamén por bloques en cada centro. Non todos os centros levaron as mismas, tuveron os mesmos proxectos, porque hai algúns que se adecúan máis para CEIPs e outros que se adecúan máis para IES. Estes proxectos e todas estas propostas saen do Consello Escolar Municipal, son propostas que nos traen tanto as AMPAs como representantes dos centros educativos que presentan o Concello e o ámbito tamén de empresarial do noso Concello, que está representado tamén neste Consello Escolar Municipal. Durante a visita tiveron tempo tamén de supervisar as obras de mantemento xeral levadas a cabo no colexio antes do inicio do curso, entre as que se atopaban o pintado das aulas, diversos arranxos no patio e na zona de xogos ou a mellora dos accesos ao centro, entre outras. Sobre todo tamén fixemos unha labor moi demandada en prácticamente todos os centros, que eran melloras no entorno, non? Sobre todo melloras de seguridade viaria, porque sí que había unha peligrosidade potencial nas entradas e saídas dos nenos dos colexios, porque teñen que ser un espacio compartido por vehículos particulares, por autobuses e por nenos, non? Se fixo un esforzo económico moi grande. Concretamente neste colexio se pavimentou sobre 300 metros cuadrados, ca creación de beirarrúas, tamén salvar o tema de accesos universales. Dende a dirección agradeceron as obras realizadas e a boa disposición mostrada dende o Concello. Ayudándonos a nivel de recursos tanto económicos como con esos proyectos que realizan para intentar mejorar la calidad de la enseñanza de nuestro centro escolar. O Concello ten previsto acometer tamén próximamente a mellora dun camiño de acceso ao centro educativo que une o colexio co núcleo de Escarabote e polo que transitan numerosos alumnos que asisten ao centro. A actuación conta cun investimento de algo máis de 13.000 euros, que serán financiados con cargo ao remanente de tesourería do ano 2021.